Máis de 2 anos de trámites administrativos e unha partida orzamentaria dispoñible dende hai uns 8 máis ou menos son as cifras do futuro centro de día de O Grove. A Xunta require 6 novos informes para dar luz verde á solicitada instalación, unha situación que non gusta ao alcalde. Carai, chega un momento que é para preguntarlle á Xunta de Galicia e ao Partido Popular que pasa co Grove, que pasa co Plan Especial do Grove, que pasa co Centro de Día do Grove, que pasa co Centro de Saúde do Grove. Eu xa necesito unha resposta, porque estou vendo que en outros concellos de outros partidos políticos as cousas salen e aquí nos piden e nos reclaman documentación máis a máis. Isto xa é insoportable, polo tanto, a ver. A documentación que se solicita ao Concello é un informe da Delegación do Goberno sobre a suministración eléctrica e de hidrocarburos, un informe de Confederación Hidrográfica sobre as concas existentes no municipio, un informe da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático e outro da Dirección Xeral de Emerxencias e Interior para coñecer a necesidade de solicitar un informe á Comisión Galega de Protección Civil e mesmo outro informe en materia de costas, a pesar de estar previsto na Leira das Touzas. Por poñervos un exemplo, nos solicitan tamén un informe da conca hidrográfica do Miño Sil. Mandamos o escrito outro día e o Miño Sil nos contesta: oiga, señores, que nos están dicindo? Si vos estades fora da área da conca do río do Miño Sil, vos pertenecedes á Dirección Xeral de Aguas de Galicia. Dirección Xeral de Aguas de Galicia, que teria que facer un informe. Nos piden o informe do POL, que o POL nos di que non ten nada que informar. Nos piden algo tamén de patrimonio. Nos piden que lle mandemos o plan especial ao director xeral de emerxencias para que este evalúe e decida si ten que ir ao Consello Galego de Emerxencias. Estamos falando de un plan especial de infraestructuras para construir un centro de día e un centro de saúde. Dende o Concello solicitan á Xunta de Galicia que valora a necesidade deste equipamento para unha vila como o Grove e que se deixen de lado as diferenzas políticas.